Pois boas, aquí andamos, aquí estamos, con moitas cousas preparadas para o día de hoxe, a ver se funciona todo ben. Imos revisar que está todo funcionando, aínda que Twitter non sei que lle pasa aquí ao Twitter, ao Twitter pasa algo, non non vai ben o Twitter, bueno, non sei por qué. A ver se conseguimos, queremos transmitir ao mesmo tempo en varias plataformas, pois non sei se hai un problema por iso, porque ollo son demasiadas, que abarca demasiado. Vale, bueno, imos buscando aquí cousiñas que temos pensadas para hoxe. Compartir. Vale, ben. Ben. Pois imos esperar aquí uns segundiños que temos todo preparado e explicamos que queremos facer neste directo de hoxe nos seguintes que fagamos. Vale. Ben, como tamén imos gravar o vídeo para YouTube, pois tamén aproveitamos e explicamos para que quede tamén gravado no vídeo que subiremos á canle de YouTube. E o que imos facer é explicar, tratar de explicar da mellor forma posible que queremos facer, o que pretendo facer, a ver se consigo explicalo e facelo, sobre todo facelo. Bueno, eu levo facendo directos desde o ano 2021, non sei realmente cando foi o primeiro directo que fixen, levo facendo directos desde hai, bueno, ese tempo, casi van a facer 3 anos, non de forma moi regular, nin moi constante, e agora quería, pois, facer o mesmo que facía sempre, que case sempre xogar a GeoGuessr, pero dunha maneira como máis constante, máis regular. É dicir, que non vai ser nada novo, facer o que viña facendo, tampouco está un para inventar moitas cousas novas, pero facer o GeoGuessr como se fose unha especie de competición. Tampouco, bueno, a palabra competición quizás non é a máis acertada, senón que o único que imos facer é seguir xogando como fixemos ata agora, e anotar a puntuación da xente que vai xogando, da xente que se quere incorporar, da que quera participar, e despois podemos dar uns premios a modo como de estímulo de motivación extra para participar no xogo. Xa digo, esa é a intención de facer unha especie como de liga, chamamos de Liga GeoGuessr, durante os próximos meses, de aquí ao mes de xuño. Se xuntamos moita xente fenomenal, se somos poucos, pois tampouco pasa nada, non pretendemos tampouco aquí facer unha superliga, ni moito menos, simplemente seguir facendo, digo, o que viñamos facendo nos últimos anos, dunha maneira un pouco máis estruturada, se pode decir. E entón, o que estive facendo nas últimas semanas, nos últimos días, é organizar un poquinho todo isto, tratar de facer un regulamento cunha serie de normas, xa que vai haber premios, ou vai haber un xogo, pois está ben tratar de explicar en que vai consistir o xogo, non? Hoxe estaría ben explicar e deixar grabado tamén para o YouTube en que consiste esta liga, en que consiste o xogo, que é o que imos facer. Ben, fixen un documento aquí que está disponible, se entrades en vallalevo.gal, podes descargar o
o que serían as bases, o regulamento do xogo da Liga GeoGuessr que imos empezar hoxe, que estamos empezando, de feito. E a idea é facer un torneo apertura e un torneo clausura, é dicir, un torneo durante o primeiro semestre, de aquí ao mes de xuño, e outro de setembro a decembro. É dicir, deixar o verán polo medio, lóxicamente descansar no verán e facer así. Esa idea, iremos vendo como vai indo neste primeiro semestre. O primeiro semestre seguro que ímolo facer, eso xa está, ese é o compromiso. E despois, tamén depende de como vai a cousa, pois podemos facer esa segunda parte no que sería o segundo semestre do ano 2024. Horario vai ser, as partidas, o xogo vai ser os xoves e os venres entre as 8 e as 9:30, nesta franxa horaria na que estamos agora, na canle de Twitch, de YouTube. Non vai ser todos os xoves e todos os venres, porque resulta tamén imposible para poder facelo, tamén sería quizáis demasiado comprometerse a demasiada cousa. Entón, non van ser todos os xoves e todos os venres, pero sí que non se xogará partidas fora deste tempo. Así que as persoas que queran participar saben que nese tempo poden xogar e que fora dese tempo pois non vai haber partidas puntuables. Que máis? O número de partidas vai variar, depende do tempo disponible, hoxe xogaremos menos, porque entre a explicación, pois, quizáis o tempo que nos queda máis e máis curto, pero xogaremos algunhas. A forma de xogar, por si acaso, tamén está aquí explicada, por si hai xente que coñece o GeoGuessr e hai xente que non o coñece, por si alguén se incorpora que nunca xogou este xogo, consiste en adiviñar, sinalar nun mapa o lugar que aparece nunha imaxe. Entón, eso é basicamente o xogo, consiste neso, en saber que sitio estamos vendo na imaxe. Cada partida ten 5 lugares, aparecen 5 lugares. O tempo disponible que vai haber para adiviñar cada lugar é de 80 segundos e haberá a posibilidade de facer movimento polo lugar, de facer zoom, panorámica, sempre que a imaxe o permita. A puntuación da partida de cada imaxe, se somos capaces de atopar o sitio exacto, son 5.000 puntos. Por tanto, como son 5 lugares, o máximo que se pode acadar nunha partida son 25.000 puntos. Como explico aí, lóxicamente, a participación é gratuita, non fai falta facer conta de GeoGuessr, porque eu teño conta pro de GeoGuessr, entón eu comparto o enlace á partida. E isto é importante tamén porque GeoGuessr, a partir do 1 de febreiro, cambia a política que ten de suscripcións, a política de xogadores. Ata agora tiña un modo básico gratuito que permitía, non sei se era unha partida ou uns minutos de partidas, e agora a partir do día 1 vai cobrar a todos os que queran xogar. Hai moitas críticas tamén entre os xogadores de GeoGuessr porque pensan que é unha maneira de cortar o acceso ao xogo, pero GeoGuessr justifica co elevado custe dos servidores e o habitual. De todas maneiras, precisamente para a Liga non afecta. É dicir, incluso para a xente que queira seguir xogando GeoGuessr, a través da Liga pode xogar, porque para os xogadores da Liga é gratuito, xa digo, porque manteñen isto de que invitando unha persoa que teña conta pro, pois sí que continúa sendo gratuito. Así que, por esa parte non hai problema. Aí pedimos tamén que o nick que se poña na partida coincida co do chat, sobre todo para que se safa de identificar quen está xogando, para poder darlle os puntos, por suposto. Podes incorporar a Liga cando queira, que non hai que registrarse. Xogamos, anotamos puntos, se alguén quere xogar máis veces, pois adiante, se alguén quere deixalo, pois faltaría máis que houvese algún problema. É máis fácil xogar con PC ou portátil, podes xogar con móvil ou tablet, pero claro, para sinalar no mapa é un poquinho complicado, porque a pantalla pequena pois dificulta moito atopar o sitio exacto, así que sempre case mellor PC ou portátil dentro do posible, non? Recomendable. O seguinte, moi importante, 2.8, non está permitido googlear. Aquí o xogo consiste en adiviñar o lugar polo que nos coñecemos, non? Se andamos googleando, pois, perde a graza totalmente. De todas maneiras, creo que unha liga inteira que vai durar varios meses, googlear, pois, teríamos moito traballo ter que googlear a todos os sitios. Así que poñémolo aí porque creo que convén tamén dicilo, non? Aquí trátase de pasar un tempo entretido, de facer o que estamos facendo últimamente, desde sempre nesta canle. Por tanto, pois eso, Google, para googlear non ten ningún sentido, non sexamos ridículos, marquemos onde pensamos que é, se non acertamos, pois
non pasa nada. Poño aquí tamén, por se acaso, houvese un caso de que alguén pois, suplantase o nick de outra persoa, pois a través de Whisper de Twitch ou mensaxe de Twitter, pois podemos notificar que sucede iso e aclarámoslo. E no caso de que haxa un erro nunha imaxe, que a veces hai nas partidas de GeoGuessr, a veces hai unha imaxe que non se ve, que quedou eliminada, se sucede eso nunha partida, anulamos a partida, non damos a puntuación. Creo que é o máis xusto facer así. Puntuacións nas partidas, haberá 20 puntos para a persoa que gañe, 10 puntos para a segunda, 5 para a terceira e 1 punto para a cuarta. Iremos acumulando esos puntos na clasificación xeral da Liga, que se resolve, como digo, o 20 de xuño. En caso de empate, pois, otórganse a mesma puntuación ás 2 ou 3 persoas que coincidan coa mesma puntuación, cousa que non é moi fácil, porque a puntuación vai de 0 a 25.000 e pode empatar, podes empatar, pero non é moi probable. En cada xornada tamén xogaremos unha partida das que se chama en GeoGuessr NMPZ, no Moving Panning Zoom, é dicir, nas que non se poden mover ni facer zoom, é unha partida máis difícil, porque non te podes mover polas rúas, o que antes que adiviñar desde o mesmo sitio que se ve a imaxe, podes nin que seguir a facer unha panorámica. En estas partidas, pois, daremos unha puntuación dobre puntuación para as persoas que queden entre as 4 primeiras. Entón, en lugar de 20, pois 40 puntos, en lugar de 10, 20, e así o resto. Que máis? Sei que é un poquinho arduo isto, pero, bueno, explicámolo. Deixamos depois o PDF aí na web para quen queira o poda descargar e mirar. Se por razóns técnicas ou de calquera outra índole hai que suspender a liga, pois suspendemos a liga e ganaría a persoa que ocupa nese lugar, nese momento, o primeiro posto. Así que o premio pois iría en todo caso para a persoa gañadora. Mapas que imos xogar, isto tamén é unha parte importante. Os mapas que imos xogar desta liga van ser mapas circunscritos ao territorio galego ou norte de Portugal, salvo naqueles que son biográficos, mapas de biografías de algunhas persoas de relevancia da historia galega, da historia da cultura galega, que poden ter ubicación no exterior, pero o normal vai ser que sexan todos circunscritos ao noso territorio. Poderán ser elaborados por un mesmo ou tomados de outras canles. Eu serei o que elisa os mapas das partidas, excepto na primeira partida de cada día, que a persoa que gañe pode decidir o mapa da segunda partida. Esta é a lista dos mapas dispoñibles. Tamén a lista vai estar actualizada. A lista vai estar actualizada, co cal se pódese consultar. Vou ir aquí, creo que teño o comando. Se poñedes o comando mapas, podedes acceder á lista de mapas. Non quero que se me apague aquí. Quero comprobar que isto é así. O sea, o día novo é o primeiro día. Bueno, aí está o enlace. O enlace funciona a lista de mapas. A lista de mapas que, como vedes, pois, bueno, son relacionados coa xeografía galega. Algúns son urbanos, outros son rurais, algúns son de cousas moi específicas, de pontes de Galicia, prazas, de cines, bibliotecas. Bueno, creo que hai variedade dentro dos mapas. Haberá que seguir facendo mapas circunscritos sempre ao que é o territorio galego. Como dicimos aí, a persoa que gañe pode elixir o mapa da segunda partida. E aquí veñen os premios deste torneo Apertura que concederemos no mes de xuño. 20 de xuño será o día que pechemos esta primeira metade do ano. E os premios consistirán pois nun lote de libros, DVDs relacionados, lógicamente, creo que ten sentido coa temática desta canle, que é a cultura galega, a xeografía. Lógicamente, creo que o lóxico que o tipo de premios pois tamén vayan un pouco esa liña. Tamén engadimos aí algún obsequio máis, por exemplo, unha tarxeta de 25 euros para consumir en Finarrei, que é a repostería, coñecida repostería de Allariz. Tamén vai haber un premio para a segunda persoa que quede na clasificación xeral, un premio semellante. Algúnas cousas semellantes, de feito, algún libro que tanto no primeiro premio como no segundo, pois aparece algún libro nos dos casos. As gañadoras facilitarán un correo electrónico, un enderezo, para permitir o envío dos premios únicamente. Fan falta as dúas cousas. Correo electrónico porque se é un vale, pois o vale chega a través de correo electrónico, e se é algo físico, pois fará falta, lóxicamente, un enderezo onde enviar ese premio.
No caso de que algunha das primeiras renuncie, o seu premio, o seu lote de produtos, pois non se entrega a seguinte, senón que se conserva para outro torneo. E ese é o enlace da páxina oficial, onde iremos anotando a clasificación. E creo que tratei, non sei se o conseguín, tratei de resumir e de ter en conta pois calquera parte desta liga. Así que seguramente poden surdir cousas que non son previsibles agora mesmo. Se surdiran, pois teremos que tomar unha decisión sobre eso. Esperemos que non sexa necesario, que sexa todo moito máis levadeiro. Ben explicado, resumido. Bueno, era moito. Moi boas, Pablo, que tal? A verdade é que, bueno, creo que se nota no documento. Estive dándolle bastantes voltas, pensando que me falta, como explicalo. Quería facelo o mellor posible. E entón creo que aí tratei de explicalo punto por punto, organizalo en apartados e así. Así que esa sería a base do xogo. Na web, pois imos cambiar aquí, teño aquí para compartir. Dejar de compartir isto. Imos compartir, imos mirar unha cousiña e xa xogamos. Aquí. Vale, se entrades en vadialevo.gal, entrades no perfil meu de Agueiro, aí no enlace de Liga GeoGuessr aparecevos o que é a páxina na que creo que tamén que quede moi clariño, que se vexa clariño como o calendario das xornadas, a xornada de hoxe, a próxima xornada será os xoves que ven, o venres próximo non vai haber GeoGuessr, non vai haber Liga. Aquí tamén enlaces, aquí está o enlace a ligazón, o documento, a lista de mapas, e aquí onde van a ir aparecendo pois os puntos, as xogadoras e a puntuación que van acadando. Metemos por aquí tamén cousas imos engadindo música tamén relacionada co tema. Home, Ampefi, que tal? Que tal? Mira canto tempo, Un clásico, temos aquí Ampefi, que é un clásico do GeoGuessr. Pero, bueno, había non sei canto tempo, pero polo menos un ano, sen ver por aquí ese nick que nos recorda a partidas de GeoGuessr clásicas de hai un tempo. Bueno, encantado de que apareces por aquí. A ver se conseguimos que a xente galega que xoga GeoGuessr pois se xunte nun sitio. Se é pois fenomenal. De casualidade cheguei no momento oportuno. Pois mira, casualidade, empezamos hoxe, empezamos agora, así que chegaches perfecto, mellor imposible. Ben, pois imos arrancar coa primeira partida. Imos colocar a primeira partida. Imos empezar a liga xogando o mapa que temos das 7 cidades galegas ao completo. É dicir, pode aparecer calquera lugar dentro do que sería o núcleo urbano das 7 cidades galegas. Co cal pode sair un sitio céntrico, fácil de identificar, pero tamén pode sair unha rúa nun barrio dunha das cidades galegas e iso complica un pouco a cousa. Vai haber 80 segundos para topar ese sitio, para marcalo, e despois, como o remate da partida, pois tomamos nota de quen quedou de primeiro, quen quedou de segundo, de terceiro, cuarto, e damos esa puntuación, e esta sería a primeira das partidas. Así que o que vou facer é ir a party, aquí sería Live Challenge, que vai ser o modo que vamos a utilizar. Imos cambiar o mapa. Buscamos o mapa das cidades galegas, que é este que estamos dicindo. Imos coa configuración. Poñemos 20 segundos. Permitimos movimento, permitimos panorámica e zoom. Esa estaría, así. Perfecto, así. Vale, ahora dimos compartir a ligazón para poder xogar. Invite players, vale. Aquí temos o compartir no chat a ligazón para poder entrar. Tamén se podedes entrar con ese código QR, pois alguén está xogando con móvil e quere entrar, pois mirar ese código xa entraría, ou tecleando aí o geoguessr.com/join e o código N82P. Sabes o que está entrando aí Pablo, que entrou tamén en Ampefi. Imos dar un poquinho de segundo, pois se quere entrar en máis, se hai alguén máis.
De momento somos pouquiños, a mellor máis adiante a mellor anímase máis xente, a medida que se vai coñecendo o horario e as partidas. E vimos empezar. Hecho aquí isto. Imos facer a primeira partida. Esta vai ser a partida de inicio. Por tanto, aí está Pablo e Ampefi, ides vos repartir os puntos, 20 e 10 puntos, se non entra ninguén máis, van ser os primeiros puntos que repartamos na primeira liga Diogueser galega. Non sei se hai alguén en Galicia que faga unha cousa así, é verdade, se o hai, non o coñezo, que alguén dentro de Galicia faga algo semellante a isto. Se o hai, gustaríame coñecelo, verdade. Imos darlle a empezar. O sea, recordade, 80 segundos para cada un dos 5 sitios nas 7 cidades galegas. Aquí temos o primeiro sitio. Eu non vou dar pistas, nin me vou mover, vou quedar no lugar no que estou. Vos, lóxicamente, podedes movervos e marcar por onde pensades que podemos estar. A ver que sucede nesta partida primeira. E a ver se xogamos moitas máis, se se anima máis xente a xogar. As cousas hai que intentalas, se non se intentan, pois non facemos nada. Están Ampefi e Pablo seguramente buscando unha pista que lles indique primeiro a cidade, unha das 7 cidades galegas, e despois rúas, zona, e como é evidente, coñecer as cidades galegas, pois claro, axuda moito. Quedan poucos segundos. Pefi marcou un sitio moi preciso, chegou prácticamente no sitio 5K. Pablo tamén quedou moi cerquiña. Estábamos en Lugo. Bueno, mira, tiramos para Lugo desta vez. Na rúa Ribadeo, cerca de onde está a redacción do diario El Progreso. Así que aquí estamos nesta parte de Lugo, un pouco máis ao sur da muralla, a ronda da muralla, rúa Ribadeo, nesta esquiniña. Así que os dous moi próximos, un poquinho máis próximo a Ampefi, por iso conseguiu algúns puntiños máis. Moi ben, segundo lugar. Segundo sitio, eu non digo nada. Unha zona peatonal que parece peatonal, pero non é, tamén bastante típico, non? Peatonal, pero pasan os coches igual. Pero bueno, hai bares, hai cafeterías por aquí, fai falta reparto de mercadoría. Vamos facer a súa panorámica. Como sempre este xogo, claro, é a fase, saber onde está, e depois falta atopar no mapa, porque podemos facernos unha idea, pero a parte complicada despois a precisión no mapa. Esa parte máis complicada, máis difícil. Para conseguir os 5.000 puntos, pois hai que estar moi cerca. E sobre todo nun mapa que se está un mapa circunscrito o territorio galego, a puntuación tamén para conseguir o 5K hai que ser moi preciso. A poucos metros xa non dá os 5.000 puntos. Pero vai un pouco en proporción tamén ao tipo de mapa. Marcaron por aí, Ampefi xa marcou, Pablo supongo que tamén marcar aí. Bueno, estamos no sitio que coñezo ben, porque é a miña terra, a Praza Maior. Onde se marchou Pablo? Pablo marchou aí, quedou no medio. Quedou aí. Non chegaches a tempo, por eso te marcou no medio, claro. Non chegaches a tempo. Era a Praza Maior de Ourense, onde está o Concello, nesta esquina, certo? Aquí está o edificio do Concello de Ourense, e esta, bueno, unha praza que en Ourense, a praza máis importante de Ourense, que está inclinada. Din que é a única praza maior inclinada, supoño que hai algunha máis. Pero, bueno, para min, evidentemente, que a miña terra, a miña cidade, pois
ese é un sitio coñecido. Non me facía falta a mí moverme. Moi ben. Estiveche nun correlimbo aí. Pero a veces, claro, os sitios pola pantalla e os sitios en vivo como que non se identifican igual, verdade? Sí, cantas veces pasa eso, non? Que o lugar e dis despois, pero aquí estive 1000 veces, non? O ver as cousas en 3 dimensións e velas en 2 dimensións, eu creo que é unha gran diferenza. E aquí estamos nun sitio que xa non sei se é tan fácil de identificar. Creo que aquí sí que hai que buscar máis pistas, porque ás veces as pistas aparecen nun lugar máis inesperado, nunha valla, nunha furgoneta, nun letreiro escondido. Pode ser en calquera lugar. Quedan 15 segundiños. E a ver onde é, que eu non teño, a verdade é que non fago idea de onde pode ser. Estábamos en Coruña, os dous fostes a Coruña, Ampezi foi un poquinho máis cerca, Rúa Ramón y Cajal, isto que parte de Coruña, por aquí, Praza de Vigo, sí, por aquí, porque é San Diego, por aquí, non? Sí, non coñezo moito desta parte, aquí está a Estrella Galicia. Bueno, moi ben, a Coruña, tocou ir a Coruña esta vez, para que non se ofenda ninguén. Por agora, a puntuación de Van Pefi 14.900, casi 15.000, e Pablo, pois, casi 10.000. Fábrica de tabaco está por aí. Sí, desta parte aquí, Dindonfer, que tamén é outro clásico desta canle, sempre nos comenta desta zona, non? Que é unha zona que lle gusta andar, sobre todo pola cervexería de Estrella Galicia. Por aquí está Alfonso Molina, non? Que é a rúa pola que se entra. Por aquí se entra así, desde a autostrada, por aí, a entrada de Coruña. Moi ben, imos coa penúltima desta partida. Penúltimo lugar de Galicia, da Galicia urbana, das 7 cidades. Vale. Ben. Bueno, está saindo algunha que quizás se face máis fácil de identificar, non? Sobre todo, xa digo, lugares que son céntricos, moitísimo máis sinxelos, porque claro, unha rúa dun lugar, unha rúa pola que non pasamos nunca, pero por aquí seguramente pasastes alguna vez. Vou poñer un poquinho de música de fondo, que non a metín, isto vamos aquí un pouco en silencio. A ver. Mentras vos buscades aí o sitio. Quince segundiños outra vez para marcar. Estiveches aquí hai nada, sí? Entón identificaches o lugar, así, simplemente casi xa de primeiras. Moi ben, pois aí estamos centro de Pontevedra, na rúa Corval, Benito Corval, non? Si, Benito Corval, que esta é a rúa comercial de Pontevedra, non? Eu tamén, moitas veces tamén, vivindo en Vilagarcía, pois a Pontevedra teño que ir moitas veces a moitas cousas, e esta rúa é a rúa principal así comercial, a rúa Cobián tamén, que é a que vais a cara a ría, nesta esquina, e aquí está o centro de Pontevedra, por eso era un lugar que, se coñeces un pouco Pontevedra, seguro que o coñeces, seguro que sabes que sí. Moi ben, imos coa última desta partida. O último sitio, un sitio aí un pouquiño estreito. Vale, un sitio estreito, pero interesante. Creo que sí, creo que sei onde pode ser.
tamén como é lógico buscar sitios urbanos é máis fácil que no rural. O rural, a veces en Galicia o rural é para volverse tolos. Hai xente que xoga o GeoGuessr de toda España, cando toca algo de Galicia, pois sinten pánico, sobre todo a provincia de Ourense, porque hai lugares un poquinho aí apartados que é difícil identificar nada. Sobre todo, se non coñeces moito, pois aínda peor, claro. Pero bueno, aquí, nas cidades, máis ou menos en 80 segundos dá tempo a topar a cidade e probablemente tamén a zona, non? Marcan aí, aproveitamos hasta o último momento, como os malos alumnos que aproveitan a estudar hasta o último segundo. Por aquí é lógico. Moi ben. Esta foi por descarte porque nin idea. A ver se onde eu pensaba. Se por aquí, Praza da Quintana, pois eu pensaba non exactamente aí. Compostela, sí, pero aquí nesta rúa da Conga. Eu pensaba que era máis por aquí. Facíame unha idea que era Praza de Praterías por este de aquí. Porque aquí creo que está tamén o servizo de publicacións da USC, non? Aquí está a Biblioteca da Facultade de Historia. E só me cae aquí algo de... Bueno, que hai varios edificios que pertencen á universidade, a parte do reitorado, claro, que está no Obradoiro. Creo que hai un destes que é onde está o servizo de publicacións da USC. Pero bueno, atopaste o lugar, máis ou menos próximo. Moi ben, pois final foi Ampefi, quedou aí con 24.911 puntos, bastante cerca dos 25.000, e Pablo tamén casi rascando os 20.000 puntos. Imos estrear a folla de cálculo para anotamos as puntuacións. Ampefi 20 e Pablo Rodríguez Vila 10 puntos. Moi ben. Pois moi ben. Ampefi ademais é un gran xogador, con moita experiencia. Pablo tamén xogou seguramente moito menos, non? Que Ampefi. Ampefi Gigi, exactamente. Gigi, temos tamén por aí algún emoticono de Gigi que estivemos facendo. Creo que os últimos días estive en cabeza moi posta en todo isto, tratar de facelo o mellor posible. A veces un poquinho perfeccionista. Eu debe ser a terceira vez que xogo, pois para ser a terceira vez está máis que ben, non? Máis que ben. Ben, como dicíamos, imos seguir o regulamento, que para iso están os regulamentos. E o regulamento di que a segunda partida, quen gaña a primeira ten dereito a elixir o mapa dentro desa lista, o mapa da segunda. De feito, costumo atopar como que se marcaba o sitio. Sí, non? Fai falta beber unha clase de GeoGuessr e despois para entrar a xogar, non? A primeira sería facer un tutorial. A mellor hai que facer tutoriais de como se xoga o GeoGuessr, como hai que facer para marcar. Lista de Ahora sí. Nin se ve nin se escoita. Ostras, non, agora sí, porque estaba fora, agora sí que se escoita, non? Nada, que deixei de compartir unha cousa
E agora sí. Se non comparto, este programa é un poquinho quisquilloso nisto. Agora sí, se non compartes, a túa voz vai unida á imaxe. Non podes falar en off con o programa que estou utilizando. Tens que ter sempre posto eso aí. Podes compartir, pero creo que, bueno, se compartes algo sí que se pode. Vale, moi ben, pois aí tes lista de mapas, Ampefi, ou se queres comparto a lista de mapas aquí, e ti nos dirás cal queres xogar. Hai mapas de moitas cousas, mapas de... Vale, toda Galiza é o difícil, porque aí é todo o territorio, pode ser urbano como rural, é dicir, está feito o que sería o contorno de territorio. Moi ben, pois imos ao fácil. Pode saírnos eso, calquera sitio do territorio. Por tanto, bueno, o que queira, o que resulte. Imos cambiar entón o mapa. Toda Galiza. Aquí temos toda Galiza e isto está posto igual. Vale, está aí dentro, non? Vou compartir outra vez por se alguén entrou e non ten un enlace. Pegámoslo por se alguén novo que se queira unir. Pode ser divertido e salón é o xeito de aprender. Pois sí, hai que aprender de moitas zonas de Galicia que non coñecemos, porque ao final sempre acabamos coñecendo moi ben o territorio polo que nos movemos, a parte de Galicia pola que nos movemos día a día, pero Galicia va descubrindo grande que é. Vale, pois pechamos aquí isto e imos co de toda Galiza. Estades aí os dous, moi ben. Arrancamos, a ver onde nos leva. A onde nos leva. A que sitio nos leva. Aquí, xa digo, vai ser moito máis complicado. E a partir de 20 segundos, pois aquí os 20 segundos sí que van, os 80 segundos, perdón, sí que van facer falta para chegarse a este sitio. A Trepa, chamas o sitio. Pois nin ideas. Se non pongo concello ou algo, se é o lugar, se é unha parroquia, a cantidade de topónimos que temos en Galiza non sei cantos serán, pero se sumamos lugares, parroquias e concellos e microlugares, pois temos miles e miles de sitios. Últimamente tamén está habendo un debate interesante sobre a Galicia rural, a Galicia urbana, esa cousa de si Galiza, a Galiza mítica do urbano, do rural, perdón, si de onde se conserva o tesouro da nosa historia, se non, bueno, últimamente vexo ese debate tamén nas redes, e nas publicacións, interesante, non? E estábamos onde era isto? A Trepa, pois sí, mira, a Trepa. E empeza a topou a Trepa, aquí na 525, que é a estrada que une Zamora con Santiago. Así que, bueno, fostes aí, Ourense, Ampefi acercouse máis, e Pablo tamén buscou en Ourense. Aí a Cortel de Concello e máis da estrada. Bueno, sí, a estrada, a verdade, que é unha axuda importante, porque é das estradas máis importantes de Galicia, toda esta estrada, non? Algúns criámonos aí a carón desta 525. Poñía Ríos, pero non sei nin onde quedáis. Pois Ríos. Aquí de Ríos é o famoso este cineasta que faise chamar Rubén Ríos tamén, non? Se buscas o que a mellor atopas só eche coñecido. Non me dou conta agora de algunhas películas, pero é desta zona de Ourense, de Ríos. Pero bueno, queda un poquinho lonxe da tua terra, Pablo. Coñeces, pois, claro, de aquí. E de feito fai películas que son desta zona. E se non me equivoco, o das Tansugueiras, o topónimo das Tansugueiras tamén debe ser de por aquí. En Ríos está o Osador Manolo, eso sí que non o sei. Eso sí que non o coñezo. Hai asadores por aquí, non? Tira moito para Ourense, é a primeira. Tira moito para Ourense. A ver, como sai a segunda en Ourense, imos ver.
A ver onde estamos agora. Esa non é unha estrada nacional. Esta xa... Galicia. Isto é estampa típicamente galega. Ese rural galego que pouco a pouco vai esmorecendo, non? Bueno, temos aí un letreiro, pero non sei se nos dirá moito. A Galiza que vai morrendo. Lamentablemente, pero a mellor, como se di últimamente, pois irremediablemente tamén, de maneira irremediable. Ainda que, bueno, debatible todo isto de por que pasa o que pasa, se permite, se hai algo que se pode evitar ou non sei. Non sei que provincia é, a verdade é que non sei que provincia é. A vegetación tamén axuda a veces, a vegetación, porque nas provincias interiores e nas da costa, pois, por exemplo, o eucalipto está máis extendido no que as provincias atlánticas, moito máis que no interior. Esa é unha boa maneira de descartar. Non sempre funciona, pero ás veces sí. Vale, a ver onde marcamos. Onde marcastes, onde era... Vale, esta vez fomos máis polo centro. Onde estábamos? Santiso. Debe ser o concello de Santiso. Vale, claro, é un sitio complicado. Gosense. Existe aquí Gosense. Debe ser ou parroquia, ou... Sí, se non é parroquia, ou un lugar. Bueno, será parroquia, porque creo que lugares non aparecerán así, dese tamaño. Así que debe ser unha parroquia do concello de Santiso. Sí, non? Fostes a poñelo aí, buscar un pouco o punto medio. Pablo pensou que estaba trucado, está convencido de que está trucado, entón tirou máis para Ourense, asumindo esa posibilidade de que fose en Ourense. Por se acaso, non vai a ser. Vale, 3. Vale, esta tocou urbano. Caeu en cidade. Esta caeu en cidade. Así que esta parecese moito. Podía estar perfectamente no mapa anterior, claro. Caeu nesta. Sí, a verdade é que como a pregunta fácil que pon o profe nun exame, non? Que pon a pregunta máis fácil, teóricamente máis fácil, que as outras. Moitas veces é cando te confías e cando fallas. E así. Pero bueno, xa digo, como decíamos antes, máis fácil de atopar, sen dúbida. Máis fácil de encontrar pistas. Máis doada. Estou pensando que os 80 segundos, creo que está ben esa cantidad. Estou pensando moito se poñer máis, se poñer menos, atopar aí o equilibrio, que non se sen tampouco demasiados. 80 segundos, creo que está ben, dá tempo a atopar algo, tampouco. Tamén premia eso, de saber buscar as cousas rápidamente. Bueno, estivestes dos moi cerquiña, moi ben. Praza de Barcelos en Pontevedra. Aí, nese parking, coñezo ben o parking, coñezo ben esa saída. Moi cerca de onde estábamos antes. A verdade é que coincidí casi antes de era aquí e agora estamos aí a poucos metros da de antes. Centro de Pontevedra. Cidade de Pontevedra que... Estou de Vilagarcía a min. Apetéceme sempre ir dar unha volta por ali, a comprar algunha cousa. A verdade é que é agradable ir. A veces teño que ir por motivos, por obrigas, pero se non, sempre apetece. O que é malo é a estrada que vai de Vilagarcía a Pontevedra, o tráfico que ten, que iso sí que é máis complicado. Muitísimo tráfico nunha estrada moi mellorable. Bueno, deixamos a cidade, o da cidade foi unha vez, e agora estamos nun sitio completamente diferente, pero as vistas moi espectaculares tamén, sitios de montaña. Sitio de montaña. Non sei se verá por aí moito letreiro. Esta sí que é unha oportunidade para as persoas que coñecen así o territorio do interior.
polas montañas, pola vegetación das montañas, mellor son capaces de saber que zona é. Verdade tamén, por suposto, que o compás, a orientación do compás tamén a veces pues, é útil, a veces non, moitas veces. Así que hai que aproveitar todos os recursos que nos dá aí o sol. A ver esta é complicada, quizáis. Aí, entrando aí no último segundo. Pois era, claro, era moi no leste, non? Moi nos Ancares, por aquí, cerca de Becerrea, Piornedo, era a zona moi do interior, a provincia de Lugo, Mirador Salto del Ángel, por aquí. Santalla, Santo Esteban, ambas vías. Non sei a que concello pertence isto, podo darle aquí, miralo. Así por curiosidade, podo miralo eu. Que concello é este? Concello de que? Non se parece que concello. Non di nada, simplemente pongo el Lugo, 1402, e non nos di onde. San Román é o único que coñezo, está na Mariña. Claro, pois, si non nos axuda moito, verdad? Puches a máis o monte. San Román. Era moi difícil este. Bueno, este é o mapa seguramente o máis difícil que temos. Sen dúbida, en vez de Elisivo aí o mapa difícil. Elisivo complicado. Bueno, aquí o compás creo que sei que pode ser útil. Compás, porque aí vemos, parece mar. E orientado ao sur, pois pode ser aí, xa se pode descartar cousas, buscar no mapa, ainda que non hai moito tempo, buscar que lugares poden ser. Pablo se aparcou tamén, ainda quedan uns poucos segundos. A ver onde estamos. Mar ao sur. Mar ao sur, claro, tiña sentido porque aquí, neste saínte, non? Estábamos en... Isto que zona, Cabanas, Pontedeume. E a parte do mar que sería por eso está ao sur, non? Ría de Ares, non? Nesta parte da provincia da Coruña. Había cuartel do Concello de Ares. Concello de Ares. Claro, pois eso. Claro, porque mar ao sur en Galicia, pois podía ser aquí, podía ser Ferrol, podía ser por aquí, quizás por aquí Fisterra, si nas rías, claro, nas rías, no que sería parte sempre norte das rías. Entendiches Concello de Ames. En lugar de Ames. Bueno, a veces que tamén é certo que a imaxe da fotografía é un pouco borrosa, incluso a veces os letreros están como sombreados, e que fuches a Ames. Pero podía ser tamén, pero Ames non tiña mar. Pero bueno, ben, de todas maneiras, moi ben. Ben feito. Se me saen borrosos as letras, é verdade que sí. Isto tamén como no exame, se me das el exame, no, o exame está mal escrito. Podese incluso impugnar o exame. Moi ben, pois Ampefi 20, Pablo 10, como fixemos antes. Vamos anotar na táboa de puntuacións. Vale, ben. 40 puntos Ampefi 20, Pablo. Moi ben. Imos facer a partida seguinte. O que estou pensando é, como dicimos sempre, cada xornada imos facer unha partida destas de non poder moverse. Entón, o que vamos facer
Estamos aí de segundos, sí. O que imos facer é unha partida das 7 cidades, o mapa de antes, pero sen poder moverse. Cal, ten a súa dificultade, pero sería moitísimo máis difícil, por suposto, facelo en toda Galicia. Hai outro xogador, hai alguén que se une. Agora imos facer esa nova partida, os 9, a de media pechamos. A ver. Pois esta Pepe primeiro, Pablo segundo. E imos con Taco, está por aí Taco. Pois agora Taco. Cambiamos toda Galiza por ahora 7 cidades. Espero que sexa galego, pero senón vai ser, non sei, a mellor o tope cosa igual. Pero Taco non sei, non me soa moi galego. Por aí anda, moi ben. Tacochka, moi boas, que tal? Estaba pensando, mellor aquí entrou alguén que non de fora que non sabemos. Benvido, benvido ou benvida. Imos xogar o de a este, imos cambiar a configuración, como decimos, entón, non se pode mover, non podemos facer panorámicas, non podemos facer zoom. Así que entra esta cochca na complicada. Pois é a primeira vez por aquí, e máis que me dice aquí, xa digo que eres dos meus. Porque ese aquí é ourensán 100%. Eres da miña terra. Xa temos aquí outro de Ourense. Imos facer maioría de Ourense como en tantas outras cousas. Pois imos xogar, xa digo, ubicacións. Tamén o digo sobre todo por a cochca que acaba de entrar. Ubicacións que dentro do núcleo urbano das 7 cidades galegas, pero neste caso non hai opción de poderse mover, co cal as pistas pois vanse a reducir moito. Vai ser máis complicado porque hai que guiarse por o que se ve nesta imaxe fixa e nada máis. A ver que sitios aparece. Imos. Xa digo, o núcleo urbano pode parecer unha zona máis rural, pero dentro do núcleo urbano. Son coruñés de falante, pero gústame aquí. Moi ben. Entón eres coruñés, pero adoptas modismos ourensáns para falar. Gusta usar o de iki. E que en Ourense dicimos así, iki, e dicimos elí tamén. Dicimos outras cousas así parecidas. A veces dicimos il en vez de el. O meu avó decía eso de il que. Me acordo desa frase do meu avó, dice il que. Non para preguntar así que pasa. Bueno, como vedes, aquí non hai opción de moverse. Con cal, pois, haberá que buscar interpretación por eses edificios. Se alguén coñece eses bloques de edificios, pois fenomenal. Pero non hai máis. Así que agora sí que, como eso soy dicir aquí, no, yo voy a ser un triple, Ampefi lanzou o seu triple, e neste, lembrade que a puntuación é o dobre. Así que a mellor, tamén por sorte, pues podemos conseguir moitos puntos. Quedan poucos segundos. 5. Moi ben, Taco, marcou agora. Pois eso seguro. Moi ben, a ver. Empezo que máis cerca quedou era Ferrol. Estábamos en Ferrol, aquí en Seado do Montón, Avenida do Mar, Punta Cabalo, Praia de Caranza. Era na ría de Ferrol. Así que a cidade era Ferrol, Ampezo foi para a Coruña, Taco pensou que era en Vigo, e Pablo quedou en Ourense. Fuches ao seguro, era Ourense. Fuches a asegurar, por si acaso tiraba para Ourense. Moi ben. Moi ben. Vai en cabeza en Pefi, porque na Coruña a Ferrol, pois que lógicamente máis cerquiña quedou. A ver isto, ostras, pero isto sí que é verdade complicada con esta modalidade, non? Este mapa, porque isto non sei se podemos chamar unha rúa, isto parece como unha especie de vía interna dunha urbanización. Vense edificios ali ao fondo. Nesta sí que digo que é importante xogar, claro, xogar con PC ou con portátil, porque imagínate no móvil mirar, tratar de interpretar algo do que se pode ver aquí. Antes se marcou, como yo xa coñece o sitio, soalle o tipo de edificios por aquí. Estamos mirando cara ao leste tamén. Pero eu sí que aquí sí que é moi complicado. Difícil aquí. Difícil, un desafío grande este.
por sensacións, non? Marcaches así un pouco por sensacións. Supoño que por as casas, non? Por casas semellantes, a mellor por un pouco de estilo, non? Quizáis, bueno, marcaches aí. Bueno, falta algo que non estamos marcando por eso. A ver onde era. Acción, suspense. Pois aquí sí que era Vigo, mira. Curioso, foi toda esa Lugo, Ourense. Ahora foches de Ourense e era en Vigo. E que sitio de Vigo este? Por aquí, Colla. Estábamos en Colla. Creo que isto antes sigue sendo, bueno, Colla, Rocío, por aquí, Bouzas. Na Pardaíña, bueno, Ampefi, verdad? Ampefi, mira, o que decíamos antes, a veces as cousas próximas son... Era aquí, nesta rúa da Pardaíña, bueno, non a perpendicular a Pardaíña. Pero vista así, que non se pode mover, non? E nunha perspectiva, pois, non era fácil de identificar, non? Estaba mirando cara ao leste, entón estaba mirando cara aquí. Son os edificios de, bueno, máis ben de Colla, por aquí, que sería o fondo. Vale, aquí, Taco quedou un poquinho por diante, pois marcou Ourense, quedaba máis cerca, e esta é a clasificación será da partida e a clasificación da ronda. Mola máis isto que de moverse. Este é máis complicado, ten esa cousa casi como de emoción, ¿no? De, a ver, imos co 3. Vale, 3. Lembrade que este todos son urbanos, co cal se van a aparecer sitios dentro das cidades. Aquí hai moito letreiros, bueno, moito comercio, cafeterías, comercios. Quizáis este sí que o identificades ben. En esta partida vou repartir pois 40 puntos, 20 puntos e 10 puntos, seguramente. Nesa cafetería almorcei eu algunha vez, entonces aí. Eu non sei se nesa, pero alguna de aquí sí. De aquí, cariquiña desta, non sei incluso sí, ou nesa mesma. Dicía antes Pablo aí, mola máis isto que non me ves ainda que non dea unha. Esta cafetería coñezo, di Tacochka, coñeces esa cafetería, non? De estar nela, non? Cafetería Alabama. Ben, estamos aí, coñece Tacochka, achegouse o sitio a esta esquina, Cafetería Alabama, e aquí a Praza de Galicia, o que sería un pouco aquí no lado era a Praza de Galicia, nesta esquina. A rúa da, como se chama esta? Rúa de Gomezulla, e esta é a do Hórreo, aquí. Centro de Compostela. Os 3 marcastes aí en Compostela, como máis acercou foi Taco. Moi ben. Penúltimo sitio desta partida. Zona aí como a Sardinada. Gas Galicia. Autoservicio mayorista. E algún nome máis de algún letreiro por aí á dereita que non se ven así moi ben, un poquinho borrosos. A ver, onde se está a rúa? Quitaron as cafeterías e agora non sabemos que facer. Que, por certo, estou facendo un mapa, empecé a facer un mapa de cafeterías, bares e restaurantes, pero desde dentro. O sea que... interiores. Moi boas, que tal, Rubens? Moi boas tardes, noites. Moi boas tardes. Que tal? Como andamos? Como están as cousas? Estamos aquí xogando a primeira xornada da Liga GeoGuessr, tratando de descubrir, están tratando de adivinar Taco, Ampefi e Pablo que lugar de Galicia, da Galicia urbana é este. A ver, que cidade estamos? Pontevedra,
Pefi e Pablo foron a Pontevedra. Era Pontevedra, era por aquí, por Campolongo, non? Campolongo, se ha visto o edificio da Xunta, e ido a unhas cantas veces por aquí, o edificio da Xunta, que é un edificio así moi alto, e un poquinho máis alá. De feito, coñezo o sitio, soaban do sitio porque fun aquí membro dun tribunal neste instituto, no Frei Martín Sarmiento. Estive eu no ano 19, antes da pandemia, como membro dun tribunal de primaria. Entón, aquí aparcaba e sempre que saía para Villa García, pois había que facer eso. Por iso soábame aí en Campolongo. Resultábame coñecido por iso. Era familiar. Así que outra vez Pontevedra. Ao final non é Ourense que sai máis, Pablo? Vimos de Ourense, pero sai moito máis Pontevedra. Ourense saiu a Praza Maior, ou a cidade, e nada máis. É unha provincia ou a máis. Así que tira máis a Pontevedra isto. Hai que mirar por qué. A mellor está pagado polo BNG para facer campaña polas locais. De pouco a pouco mellorando. Bueno, pois sempre que se seis mellorando, nós tamén temos os nosos momentos. Como todos, verdade? Mellor. Facendo cousas para tirar para adiante e non abandonarse, non desanimarse. E nas redes sempre vexo que estás aí moi activo e creo que é unha cousa que tamén está ben. Hai que facer cousas. Nós aquí precisamente empezamos un proxecto interesante que é facer a Liga Llogueser, a ver se conseguimos levar adiante, a ver se non nos fallan os ánimos as forzas. E aquí estamos, noutra ubicación urbana, un poquinho máis difícil. Se pudera ver aí o vado, os vados son pistas moi boas, porque moitas veces ven ao concello, claro, ven ao concello que expide ese cartel, esa placa, pero desde aquí non se pode ver. Se fose de moverse, poderíase non chegar aí. Esta é a última da partida, así que aquí decídese. Taco xa marcou a súa resposta. Pefi e Pablo tamén marcaron. Bueno, co cal xa está. Comezou entre Ourense e Pontevedra. Se pudera aquí a chegar, non sei, a verdade é que estaría moi perdido. Creo que a pista estará aí arriba no tipo de edificios, non? Sobre todo nos tellados. A mí xa un pouco máis a Lugo, a verdade é que sí, por eses tellados así máis escuros, non? Así que era Lugo, mira. E cando é Lugo, ides a Coruña, a Ferrol. Lugo, a Pefi sí que marcou en Lugo. El parecía que estábamos en Lugo. Rúa Calzada da Ponte. Así que Pablo, que, en fin, cando fuches aí, Pablo marchou para Ferrol en vez de quedar aí na casa, Era Lugo, nesta parte de Lugo. O que pasa que, bueno, unha rúa que non era moi identificable, as cosas como son. Era complicado. Ferrol, Ourense. Moi ben. Pois aí Ampefi en primeiro, Pablo segundo e Taco terceiro. Imos ir a táboa, a clasificación e anotamos aquí Ampefi suma, esto sumamos 40 puntos, xa leva 80 puntos. Pablo suma con esta 20 puntos, son 40. E anotamos aquí a Taco, vou compartir esta pestana. Lo que se ve ben, temos aquí pasou que non se veía, vai ser bueno. Temos aí el dedo aí pequeniño. E Taco terceiro, decimos que son 5 por 2, 10 puntos. Claro, aí 10 puntos. E aí está a clasificación, está así, volvemos a compartir a de antes. Agora vaya ben, que antes non sei que pasou. Sí, ahora sí. Bueno, moi ben, imos xogar outra, creo que imos xogar a última, son as 9:15, creo que acabas 9:30, creo facer sempre así, 8, 9:30, a partir de 9:30, non facer ninguna, acabamos un pouco antes, creo que tamén foi suficiente para a primeira. E esta vou elegir un mapa distinto, vou elegir un mapa que estive facendo nos últimos días, un mapa das casas dos concellos galegos. Aquí, se aparece o nome do concello na casa, pois, lógicamente, é unha pista moi boa, pero
Iban facendo todos, atopei moitos, bueno, moitos, a gran maioría sí que pon o nome do concello na porta, nalgún sí. Pasa que non hai todos. E a hora de que facer o mapa, ao final non teño todos, porque hai algúns que foi imposible, porque non pasa o coche de Google, non pasou por ali. Pois é tamén interesante ver como son as diferenzas das casas e as semellanzas tamén. Creo que en algunhas debe haber como un tipo de letra que se está estandarizando, non, dos fronteiros, e hai moitas que utilizan as mesmas letras. É curioso tamén, de atopar algúns edificios chamativos, outros edificios tamén bastante horribles, por a meu punto de vista, pero hai auténticas maravillas arquitectónicas en algúns lugares que eu descoñecía. A verdade que atopando a casa do concello, digo, hai unhas 300 dos que hai, e creo que o mapa tamén é interesante, así que imos ir e probámoslo. Pero esta vez imos xogar con movimento. Aí está o podio desta partida, imos buscar ese, cambiamos mapa. O mapa é o de casas de concello. Vamos a ver para os meus, que polo meu debería aparecer, pero non tantos, a veces é máis fácil por o buscador. Casas do Concello de Galicia aquí. Vale. Damos de invitar aí, por se alguén máis quere entrar. Se me acordo sempre de facer así, porque a mellor hai xente no chat que non me dou conta. Está aí esperando o enlace. A mí non me cuesta nada facerlo. Damos un enlace, por se alguén quere incorporarse ao xogo. Vale, temos que cambiar a configuración. A configuración da partida. Está posto como estaba costando. Así que imos aquí e permitimos aquí o que antes estaba bloqueado. Está todo ben, creo, sí, ¿no? Como está saindo varias mensaxes aí. A parte está coa aí escuro, non sei se porque está fora, non sei. Bueno, espero que si quere xogar que pode xogar. Conveniente. Lembrade, casas dos concellos galegos. A ver que concello é este. Temos algún letreiro. Tamén é curioso, eso é o que ves aí a oficina de correos. Hai varios uns cantos concellos que aproveitan o mesmo edificio para as oficinas do concello e tamén a oficina de correos. Mais un e máis de dous. Lógicamente, nos sitios máis pequenos con máis frecuencia, porque no mesmo lugar pues, centralizan os servizos que a xente necesita utilizar. Temos a Garda Civil por aí e podemos mudarnos aí letreiro a casa do concello que ten por aquí pedra, galería, bueno, os tellados son boas pistas de por lo menos a zona. O centro dese concello visito eu. Bueno, pois, Pablo, entón non tes excusa, Ainda fui nada. Bueno, ti vas a moito, non? O de visitar centros. Era aquí, Pedrafita do Cebreiro. Moi ben. Concello de Pedrafita do Cebreiro. Pampefi, Pablo, quedaron aí na porta, Taco, marcou, bueno, o Cebreiro. Tamén cerquiña da propia comarca. De Pedrafita do Cebreiro. Estamos aí no límite de Galicia, xa, cerca de Castela León. Bueno, pues para ser a primeira, estamos estreando o mapa e estreámoslo con Pedrafita do Cebreiro, con este concello. Na provincia de Lugo. Imos co segundo concello. Edificio que parece un arquece de Torreón.
Esa aprendín algo que non sabía, que estaba yo ao concello. Mira, pois algo que levamos. Ahora si tes que ir ao concello para facer algo, un trámite, sabes como é. E temos aquí a casa do concello que está ao lado dunha estrada que parece bastante ancha, unha estrada. Tamén temos aquí unha oficina máis, o concello, aquí casa do concello, e aquí isto do ministerio, non? Malla de ministerio. E estas son as letras que eu digo. Bueno, as letras semellantes ás do alfabeto que fixo Castelao, até que non son exactamente iguais, parecido. E hai moitas así. Non sei se hai algún tipo de norma de estandarizar os letreiros das casas dos concellos, pero hai moitas que levan estas letras. Moitas. Bueno, e ese fondo tamén por aquí detrás. Fixeron aquí como unha especie de merendeiro. É un antigo piorno. E onde estaba? Isto, bueno, aquí sí que temos problemas. Calvos de Randín. Calvos de Randín, aí, Efia topou Calvos de Randín. Isto sae cerca de Portugal, provincia de Ourense, na raya con Portugal. Pablo foi a Silce de Limia, é a mesma comarca, e Taco marchou máis para o Barbanza. Así que, concello de Calvos de Randín. Bueno, Calvos de Randín non debe ser un concello moi grande, pero o edificio é bastante impresionante. Moi ben, terceiro sitio. Ourense, ao final vai ser certo que tira para Ourense. A ver esta. Eu non digo nada. Bueno, creo que hai pistas por aí para saber onde é. Hai boas pistas neste. Isto é un tongo absoluto. A ver que hai que poñer engadirlle unha cláusula ao regulamento. Hombre, Salo Pablo, que tal? Fai moito calor por Calvos de Randín? Sí. No verán, supoño que sí. Pero a xente de Calvos de Randín, cando fai calor, onde vai? Vai ali ao embalse a bañarse, porque supoño que haberá por ali zonas de baño. Benvido aquí a canle do Joguesel. Estamos aquí xogando Joguesel, pero en plan liga, xa que non na outra liga non imos moi ben, pois facemos a nosa propia liga. Está aquí a xente tratando de adiviñar que concello é este que temos aquí. O que pasa é que hai que marcalo, non basta con sabelo, hai que marcalo no mapa. As temperaturas máis frías de Galicia. En Calvos de Randín, sí. Aí, en Ourense queixámonos, pero en Calvos de Randín, cando fai frío, saben o que é, non? É certo que di aí Pablo, non? Pablo de Ourense, non o Pablo de Lugo. Concello de Allariz. Estábamos en Allariz, Concello de Allariz. Aquí sí que estaba localizado, verdade? Había tamén cartelería por aí de que aquí moita xente de Ourense aproveita, pois, cando quere dar unha volta, pois, vai a Allariz, a cerquilla de Ourense, e hoxe en día, pois, moita xente que vive por aí. Bueno, temos aquí unha chamada. Despois falamos. Que bonito no Nadal está iso. Por teléfono aquí. A miña moza de Calvos se tivo un can toda a vida que dormía e vivía no xardín. 15 anos viviu. Están feitos de outra pasta. Para soportar iso xa pode ser, estar fora aí a intemperie, como dice outro. Nos nin intemperie tiñamos, non? Dormíamos a intemperie. Dicía, nos nin intemperie tiñamos. Dormía a intemperie no Calvos de Randín, ten que ser tremendo. Casa do Concello. Bueno, aquí quen sexa experto incluso pode saberlo polo escudo que hai aquí arriba, non? Pero moi pequeno. Casa do Concello de onde? Bueno, hai letreiros aquí, coches ben aparcados, hai un banco, hai unha carnicería que pode ser pista. A carnicería creo que é bastante pista.
Era unha falsa pista. E o edificio, a verdade, que é un edificio que debe ter a súa historia, parece un edificio antigo, non un edificio así. Parece así como unha casa tipo pazo, non? Se deba esculto seguramente non. Quizás é un concello antigo. Casa do concello de Matutelo. A ver onde marcades, se estades marcando aí nos últimos segundos. Bueno, o que decíamos a carnicería, decía Cualedro, pois estábamos no concello de Cualedro. Está sendo moi full ourense isto, Agora, ao final vai ter razón Pablo. Estamos indo Ourense, Calvo de Randín, Allariz, Cualedro, vale, aceptamos a queixa, damos de vía de entrada, selo de entrada, porque é curioso que se hayan seguidas. E fostes a Baltar, porque pensades que a Ourense e Baltar, pensades que todo é Baltar, básicamente, non? Se Ourense ten que ser propiedade de Baltar. Era en Cualedro, que non está moi lonxe. Imos coa último sitio, última casa do Concello galego. Había un cartel de Concello de Baltar. Sí, o sea, para confundir, para despistar. A veces hai cousos así, o letreiros de festas, son festas en tal sitio, e pois a festa é o Concello do lado. Para os sociedades. Última. Non parece bonito. Non sei. As pistas por aí creo que non. Creo que non, esa non vos queixes desa de Ourense, que está saíron Cualedro, Calvos, Allariz, antes saíron Riós, a Trepa, aquel. Pero agora que non mirades que Ourense, non? Non me tropedes. Casa do Concello e Igrexa, eso, Vota PP por todas partes, e vota PP casi xa no mesmo concello. Vota PP é absolutamente unha flecha dicindo aquí. Voten aquí. Hai un parque aí para xogar os nenos e as nenas. E quedan 10 segundiños para marcar o lugar. Vades aí entrando as veces últimos segundos. E claro, estábamos na provincia de Lugo. Estábamos en Trabada, Concello de Trabada. Aquí Pablo e Ampefi fixeron os 5.000 puntos. Bueno, Ampefi que fixo os 25.000, porque clavou todos os concellos. Aquí non se nota case nada, que cando a cousa vai tirando para Lugo, menos a outra vez que saiu Lugo e Pablo foi a Ferrol, cando tiramos por Lugo, Pedrafita, Trabada, había cartel de estrada TLU 132. Pero bueno, as estradas, a mí o que encollezan as estradas, sí, está claro, é dicir, se o mapa tira por Lugo, Pablo, aí suben, había que facer unha estadística tamén despois, cantas de Ourense acertamos, cantas de Lugo acertamos, facer unha estadística final de que provincias miramos máis e que provincias veramos máis. Bueno, neste caso, así, a 25.000 puntos, 21.000, Naco, que foi a primeira vez que xogou, tamén casi 13.000, moi ben xogado por parte dos tres, así que parabéns polo voso xogo. Imos sumar os puntos a clasificación, imos poñer Ampefi unha C, é suma en total 100, 21 máis 80. Pablo suma agora 10 e Naco suma 5 e ten 15. Así é como queda a clasificación de hoxe. A día que se entra outra xente nas próximas jornadas, pois iremos añadindo. Ampefi ten 100 puntos, Pablo Rodríguez Vila 50, Naco 15. Esta é así como queda a clasificación. Despois desta primeira xornada, esperemos que veñan moitas máis. Esperemos que o señor Pablo, como dixo outro día, que pasa por aquí tamén se incorpore. Hoxe xa oímos deixar que son as 9:30, hacemos así de 8 a 9:30. E en principio, se non hai ningún atranco, ningún inconveniente, pois estaremos por aquí os xoves, día 1 de febreiro xa,
Vémonos mañá, sí, pero xa en físico. Pablo e eu vémonos mañá en Santiago de Compostela. Bueno, e quen quera tamén estar pode vir, porque temos a asamblea da Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego, que trata de reunir as comunidades de creación de contido digital en galego, tanto en Twitch, YouTube, como en podcast, o que haxa. E así que mañá, pois, imos juntarnos ali para facer a segunda asamblea. A asamblea do ano pasado foi en Vigo, esta vez estamos en Compostela, no Museo do Pobo Galego, a partir das 11:15 da mañá, tratando de orientar a asociación nese camiño. Creo que hai moito traballo que facer, é unha tarefa que merece a pena gastar esforzo, e se podemos, pois, contribuir, pois, contribuímos. Creo que hai moita xente máis que podía contribuir facendo máis cousas, hai potencial, a veces, por un motivo ou por outro, a veces por vergonza de ponerse aquí diante da cámara, non? Un pouco, ou por outros motivos. Se algún día probades os que non o fixestes, pois, mellor engancha vos un pouquinho a facer isto, e vedes que merece. E se temos a compañía como a de hoxe, Ampefi, Pablo Rodríguez Vila, Taco, o señor Pablo, pois moito mellor de cando ten sentido tamén o que facemos. E nada máis, van ser as 9:30, como digo, próximo xoves, día 1, facemos a segunda xornada, de 8 a 9:30 tamén, faremos seguramente outros mapas novos para darle un pouquinho de variedade, e iso, pois a xente que poida estar e que queira participar, pois, se a xente que se incorpora, e nos imos tratando de facer proxecto. Un placer, Ampefi, un placer. Vémonos, Pablo, vémonos mañá, Taco, vémonos cando ti queiras, e ata a próxima. Señor Pablo, tamén, verémonos en algún sitio, incluso en Balaídos. Ampefi non podrá xogar, bueno, imagino, porque hoxe foi un poquinho sorpresa, verdade, que estés por aquí, Ampefi, foi unha sorpresa agradable. Supoño que tamén, se non andas moito, será que tampouco gastou tempo disponible para poder estar. Entón, agradezo, de verdade, que viñeras por aquí, que viras aí na galego e que te animaras a entrar. Así que tamén agradezo eso, e o resto tamén, por suposto. A verdade, por aí C2RV, que non había antes, un saúdo tamén para ti, espero vos na seguinte, o digo, xoves, día 1 de febreiro, de 8 a 9:30, facemos o seguinte. Así que, cuidadevos e vémonos na próxima. Viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. La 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 la. Vigo para Choco Redondela. Para peixe fresco Vigo, para Choco Redondela. Para camaros